Boas a todos, benvidos a un novo capítulo do programa Rally Talks. Nesta ocasión, desprazámonos ata o país veciño para visitar a súa rampa Boticas. Cun total de 96 inscritos, falaremos con algúns dos seus protagonistas. Boas a todos, hoxe temos con nós a Jorge Pérez, piloto en diversas modalidades do Campeonato Galego. Boas, Jorge, que tal? Que tal? Todo ben? Aquí. Bueno, para comezar, ti conduces un Porsche 911 GT3 que está concebido para circuitos. Que ventaxes e dificultades dirías que ten a condución deste vehículo na estrada que moitas veces está en malas condicións? Bueno, en realidad estes coches están pensados por unha copa monomarca como é a Porsche de circuitos. Son coches que desde aquel ano 2008 se adaptaron tanto para rallies como para montaña. Para montaña penso que vai un pouquiño mellor que para rallies. Por nosos rallies galegos pois non é para competir con Rally 2 ni con R5s, pero podes andar aí entre os 4 ou 5 primeiros, como teño acabado en moitos rallies. E despois a especialidade do coche onde é fuerte realmente é aquí na montaña. Vale, a comezos de ano e de temporada adquiriches un Ford WRC, volveremos a ver con el? Non, nada, iso foi unha cousa por tema de negocio da nosa empresa, que é de compraventa de coches. Comprouse por decir que corremos nun World Rally Car, por facer 3 ou 4 carreiras, era a sensación do World Rally Car e que quedara aí esa ilusión que había e nada, vendeuse xa e non temos pensado movernos dos Porsches. Vale, se mal non recordo, comezaches no Rally do Narón cun Ford Sierra Crosswork. Recordas aquel comezo? Non, empecé antes. Vouche dicir cando empecé, mira, empecé nun rally do cocido do 99. Entonces, pero co Sierra Crosswork o primeiro rally foi un Narón do 2000, non? Ano 2000, creo que foi. Sí, 2000, 2000, sí. Sí, recordo perfectamente, sí. Había unha inscripción bastante grande. Acórdome que tuvemos unha anécdota ali fastidiada que quedei sin freno nunha das curvas e ao final se fámonos, pero sí, acórdome perfectamente. Vale, como dixen, participaches con Sierra Crosswork e pasaches por varias monturas como un BMW M3 E46 e un DS3, entre outros, a tu actual 911. De todas as monturas que probaches, con cal te quedarías? Home, sin dúbida ninguna, de todos os coches que tuven de correr, que tuve moitísimos, Cosworth, Sierra Cosworth, M3 E30, todos os modelos de M3, o millón de todos é E30. Sin dúbida ninguna. Vale, que consello lle darías a todos eses pilotos novos que están comezando no mundo? Bueno, pois o consello é fácil. Isto hai que empezar de menos a máis. Primeiro desde abaixo, como empezamos todos, con coches máis cativos, ir collendo soltura, e despois según se poida ir indo para diante, pois se poden adquirir coches millores, pois ir evolucionando, que foi o que fixemos todos. As copas monomarca que hai estas, por exemplo, que hai de rally da Dacia, da Peugeot, da Clio, esas creo que son bastante boas para iniciarse. É verdade que hoxe é todo moi caro, e non é como daquela que facíamos cousas no garaje de casa, íbamos uns amigos e íbamos facendo. Nós seguimos facendo así bastante, e bueno, según iso todo depende tamén despois da economía, de patrocinios, está moi complicado porque isto é caro, as rodas son caras, pero bueno, empezando desde abaixo pouquiño a pouco, eu creo que se pode chegar a conseguir grandes cousas. Nós empezamos así e aquí estamos. Vale, agora un pouquiño de turismo e cultura. Poderías dicirnos algo da túa zona que sexa típico, que digas tipos, isto temos que ir velo, ou temos que ir probar esta comida, tal restaurante, ou esta festa? Bueno, son de Coruxo, creo que todo o mundo conoce Coruxo. Ali tes a Praia do Bao, tes a Isla de Toralla, tes o Monte das Chans, a restaurantes hai un monte deles, tes o Mesón do Marisco, tes o Pedramur, podes ir a calquera por alá, comer carne, peixe, arroz, aí hai de todo. Vale, esa para finalizar a pregunta pola que naceu o programa. Que importancia ten para ti ou crees que debería ter a saúde mental no mundo dos rallies? Home, no mundo dos rallies a saúde mental é bastante importante, sobre todo estar concentrado no que estás facendo, estar tranquilo. Eu, por exemplo, tomo como veño a desestresarme, porque estresado xa estou toda a semana polo traballo nas nosas empresas, estou estresado toda a semana. Eu, en realidad, veño aquí a desestresarme, estou tranquilo, aseguro que é o sitio máis tranquilo onde me podes topar. Vale, algún agradecemento, un saúdo, algo que queiras decir? Sí, gracias a vos pola entrevista e que vayas para adiante co programa e o que necesites aquí estamos. Vale, moitísimas gracias e moita sorte. Gracias a vos.